termómetro. 12:18 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. 10 días, 10 leva a familia de Isaura exactamente, sen ter absolutamente ningunha nova sobre o seu paradoiro. Todas as desapariciones son angustiosas sempre para os familiares e supoñen un auténtico reto para as forzas e corpos de seguridade. Isaura Vázquez leva sen aparecer dende que saíu a pasear o 8 deste mes da súa casa de Fingoi, en Lugo. Dúcias de voluntarios tratan de localizala sen éxito. A súa familia está desesperada e a súa esperanza vai a menos co paso dos días. As forzas e corpos de seguridade siguen intentando buscala, andan na percura dela, pero claro, sen máis pistas estános resultando difícil. E é que o seu rastro esfumouse. O último que se sabe é que Isaura estivo nunha froitería e nunha panadería esa mesma mañá e ademais precisa medicación porque ten Alzheimer e diabetes. Dende a familia agradecen a colaboración dos veciños. Agradecer a toda a veciñanza de Lugo que está volcándose con nós na axuda, xente que, pois voluntariamente está prescindindo das súas vacacións porque non olvidemos que estamos no mes de xullo. Segundo o Ministerio do Interior, un maior de 65 anos desaparece en Galicia cada semana. Hai só uns días un nonaxenario esfumouse en Escairón cando volvía de tomar o seu habitual café vespertino, aínda que afortunadamente atopárono con vida. Tamén, san e salvo, localizaron ao octoxenario de Betanzos que se ausentou a semana pasada. Non houbo tanta sorte cun veciño de Vila de Cruces só que se lle perdeu o rastro a finais de xuño e que finalmente apareceu sen vida no encoro de Porto de Mouros. O tempo é crucial para aumentar as posibilidades de que a vítima estea san e salva, pero tamén para reducir o sufrimento dos familiares. Os profesionais das emerxencias traballan contra o reloxo. Bueno, nese traballo a contrarreloxo no que calquera minuto que pasa pois pode ser unha oportunidade perdida para que unha persoa apareza con vida, eses cans como que estamos vendo non na imaxe Alba, pois son cruciais. Como adestran? Sí, pois estades a ver efectivamente, Rocío, en imaxe, estades a ver a Nala que está digamos, o que está facendo unha batida intentando buscar a alguén con vida, non? Sí, correcto. O que está facendo Nala é buscando ao outro lado da carretera, unha área, a ver se hai algunha persoa. E ahora mismo soltamos o segundo can que batirá esta zoa para a ver se localiza a persoa que está desaparecida. Estamos a velo tamén en imaxe, compañeiros. Aí temos a Thor, que, por certo, é un can moi especial porque xa participou en moitos rescates, por exemplo, como na Dina de Valencia, non? Sí, estuvo na Dana de Valencia, estuvo no terremoto de... Aí estamos a ver, compañeiros, xusto o momento aí. Isto é o que pasa nun rescate, non? Está localizando, está dicindolle que lle deu o seu xuguete e acaba de localizar a persoa que estaba perdida, exactamente. Como é que o atopa? Pois o atopa a través do olfato, teñen un olfato aquí o temos ben feito. moi desarrollado, é un can que, como ben decías ti, xa estuvo en Turquía, Libia, na Dana de Valencia, leva 4 persoas atopadas na comunidade autónoma de Galicia en búsquedas rurales, ten moita experiencia. Temos esta experiencia, acabamos de ver como atopou aí a Víctor con vida. Estabasme a dicir antes que eles guíanse entón polo olfato, non? Como distinguen que hai unha persoa neste caso con vida ou non? Bueno, o olor dunha persoa falecida, unha persoa viva é totalmente distinto, depende de que fase de o falecemento este, pero eles son capaces de detectar o cheiro da persoa a través do venteo, de que estos son cas de venteo, que fan é buscar a unha persoa que está por diante deles, tendo un pouco en conta os ventos que veñen, pois o que fan é localizar a persoa que está por diante e ladrar para pedirlle o xuguete, non é outra cousa. Claro, porque para eles é como un xogo, non, ao final? Sí, o entrenamento dos cans se fai a través do xogo. Realmente, ao final entenden que é unha profesión, que é un traballo, pero a maneira de enseñalos é sempre a través do xogo. Dicía eu antes, é moi importante adestralos ben e, por suposto, eles teñen un papel fundamental nos rescates porque cada minuto conta, non? Sí, cada minuto conta, é unha das cousas máis importantes cando hai unha persona desaparecida, que precisamente as unidades caninas se mobilicen con presteza, porque canto antes se poda chegar ao sitio, pois é máis fácil que se atope.
Pois moitas gracias, compañeiros, xa vichedes aí en directo como adestran e como actúan os cans pois nun suposto rescate dunha persoa. Grazas, Alba. Efectivamente, cada minuto conta nunha desaparición. Os minutos, obviamente, pasan sempre moi lentos para os familiares, non, dos desaparecidos. Héctor, falábamos, como non pode ser de outro xeito, hoxe, do caso de Isaura. De días a familia está rota. Falábamos hai unhas horas con eles e o que querían era agradecer o cariño que estaban recibindo dos veciños de Lugo. Sí, dende logo a cidadanía de Lugo volcouse con ela, volcámonos con elos desde o primeiro minuto. A cidade está chea de cartéis de Isaura, os grupos de Facebook exactamente igual. Además, chegaronse a mobilizar casi 200 lucenses que foron voluntariamente a buscar a Isaura nesas batidas que se organizaron para tratar de localizala nos primeiros días. En Lugo, mobilizar a 200 persoas é moi complicado, e máis en verán, máis no mes de xullo, non? Entón, dende logo, sí que, bueno, pouco a pouco, dende que a Policía Nacional suprimiu, decidiu eliminar esas batidas, porque decían que xa non tiñan moito sentido facelas, entón, realmente, sí que aínda sigue xente, seguen lucenses buscando a pola súa conta, pero dende logo, ao final, todos cando imos e vimos sempre estamos tratando de mirar a ver se a vemos nalgún sitio, ou aunque sexa unha prenda ou sombreiro ou algo que levaba. Chama a atención, é normal esta decisión, non, da policía, non, neste caso de deixar de buscar activamente? A que pode responder? Hai que ter en conta cal é o contexto da desaparición, non é o mesmo medio rural que o medio urbano. Nun medio rural podes ter máis marxe para ampliar perímetro, para empregar outro tipo de métodos. Vimos que un dos anciáns que encontraron fai pouco utilizaron drones. No medio urbano é máis complicado e a priori sería máis doado dar con esta persoa. Entonces, por eso chega un momento no que as batidas parece que non dan de sí. En que están agora? Pois están en revisar as cámaras de comercios, porque sabemos que ela saleuse moitísimo da zoa que solía frecuentar, entonces están revisando a ver cal foi a última que a veu para ir seguindo as súas pegadas. Claro, é que como outro día comentábamos, Ana, en todos estes casos de xente maior, non, que nos dicían, é que o único que sabemos é que saíron dun punto, neste caso da súa casa, o que fixeron despois é que é un misterio. Sí, aparte que eso, que ese punto no que hai ese último rastro é o posto onde ela estaba. Eu imagino esa incerteza unha vez máis, non falamos do que peor pode pasar a alguén é non saber, non ter información. Claro, aquí todos os veciños están aunando forzas, pero non é suficiente, porque cando unha familia está agardando para saber onde está esta muller, e ademais pensamos, non puido ir moi lonxe, porque polo seu estado, pola súa idade, pero sí que poden, porque ás veces cando teñen unha leve demencia ou algún tipo de trastorno un pouco deste tipo, camiñan dun xeito compulsivo, non? E poden estar moi afastados. Entón, eu imagino esa incerteza que debe de ser horrible tamén. Pois estamos moi pendentes do paradoiro de Isaura. Bueno, fíxese